final é necesario ter creatividade na vida porque a creatividade non é máis que a búsqueda de solucións. Se non hai emoción, non hai arte, porque a arte é unha expresión das emocións das persoas. A creatividade pódese traballar, aínda que cando sexas adulto, sintes que non tes creatividade, se a traballas, pois volve a aparecer outra vez. Os feitos e as cousas non se poden explicar só a través da lóxica e da ciencia, que sempre hai unha parte máis poética, emocional. Boas tardes e benvidos de novo. Hola, Fernando. Bienvenidos a todos. Que tal? Hoxe estamos con Elba Pedrosa, Hola, boas tardes. gran escritora e mellor muller. Empezamos bien. Bueno, pois estamos aquí para falar un pouco con Elba de arte, do mundo do arte, do mundo da escritura, do mundo da poesía, e facer política cero, por favor. É que sempre teñome que cortar moito, porque claro, como Elba escribe sobre os dereitos das mulleres, bueno, escribe de moitas cousas, pero gustalle moito o tema dos dereitos das mulleres, pero teño que ser políticamente correcto, vale? Quero selo porque total é Entendo un que non debate, queda sí, outra, non, non? pero Sí. bueno, non, porque total discutir sobre eses temas, pero bueno, todos estamos en contra da violencia de xénero, por Entendo suposto. que sí, non? Sí, Partindo por de aí, suposto. porque senón... O que pasa que o que non estamos de acordo é o grado con que se combate. Entón, pero bueno, Pois co grado Fernando, máximo. grado máximo. Partimos xa daqui, Fernando, boas tardes. Queremos preguntarlle Boas a tardes. Elba moitas cousas sobre o... ¿Quieres que empiece yo? Por favor. Sí. Sí, por favor. A mí lo primero que me gustaría preguntarte es en tus facetas como presentadora de televisión, como actriz y como escritora, ¿en cuál te desenvuelves mejor? O sea, ¿en cuál te sientes más tú misma íntimamente? O sea, ¿cuál te sientes mejor? Pois a verdade é que penso que están todas moi vencelladas entre sí. E por iso fago estas disciplinas e non outras. Por exemplo, eu non pinto, nin fago escultura, pero sí que o que fago é contar historias, como facemos os artistas, pero a través das disciplinas nas que penso que teño un talento, non? Que son na escrita, e na parte interpretativa e como comunicadora. Non che podería dicir exactamente cal é a que máis me gusta, porque gústame moitísimo facer esas tres cousas. Tamén me gusta moitísimo bailar, inda que non son bailarina, como pon algunhas partes que son bailarina e non son bailarina. Practiquei moitísima danza e me gusta moitísima a danza clásica, pero non. O certo é que desde pequena empecéi bailando e para min esa expresión corporal era un modo xa de comunicar e de contar historias, non? E a danza, que ten tamén moitísima vinculación coa música, non? Pois o que penso que fixeron en mí pois foi traballar a sensibilidade perceptiva desde que eu era pequena. Tamén é certo que na casa pois o meu pai escoitaba moitísima música, tamén pintaba, entón, bueno, tamén estiven sempre rodeada deses gustos, non? Esas aficións polo mundo artístico. De seguida empecé a escribir, cando era unha rapaciña, eu escribía, como moitos dos rapaces. E tamén me gustaba moito ler. E a medida que fun madurando, non hai tampouco tantísimo tempo, porque realmente até o ano 2017 non empecéi a desenvolver a miña faceta artística dun modo pois máis profesional, non? Foi aí cando empecéi a formarme como actriz e presentadora de televisión e tamén a facer unha escrita máis de conciencia, non? E máis cun foco profesional, coa gana de publicar e dar a coñecer
dar a coñecer as historias que tiña na cabeza. Pero agora que estou un pouco movéndome entre estas disciplinas, sempre en constante formación, pois non podería elixir ningunha delas en concreto. Gústame facer todas. Mira, quería matizar un pouco. Tú en cada una de ellas te sientes en un rol diferente o te sientes siempre tú misma. O sea, sientes que expresas de la misma manera o cambias de rol en cada una Non, de los... eu son unha contadora de historias, o que pasa que ás veces a voz é a miña propia e outras veces eu falo a través doutras voces, non? Sobre todo cando escribo novela. Cando escribo novela, pois inda que poda haber moitas vinculacións da historia que conto coas experiencias vividas, non? Isto sempre os ollos e os procesos cognitivos que están nun artista son os de inda que esteas a contar outra vivencia, non? Pero tes que sae de ti, non? Como todo. Pero eh, sempre é traballar nestas disciplinas que son as que máis me satisfán. E, por exemplo, Elba, como sempre eu que son, bueno, son do mundo exterior ao arte, porque eu non son artista, son amigo de Fernando, pero sempre si fago preguntas máis, o sea, pregunto máis cousas máis, bueno, máis da plebe, como lle digo eu, non? Cousas que se lle imagina a xente. Por exemplo, quero preguntarte, porque lle preguntamos aos artistas como empezan, non? Ou se forman, ou se traballa. Eu, no mundo da escritura, porque si é verdade que tivemos varios escritores xa no podcast, e sempre lles pregunto o mesmo, o sea, sempre, a resposta sempre é a mesma. O artista nace, pero despois pode facerse. Entón, a pregunta é, para escribir é necesario formarse ou pulir unha formación? O sea, ti estudaches para ser escritora ou estudase algo, fais algún curso? Digo porque moitas veces o podcast o ve xente e pode ser para eles un recurso, sabes? Sempre eu intento facer sempre a pregunta porque eu, o outro lado da cámara, visionando o podcast sería o que se me pasase pola cabeza. Eu se quisese ser escritor, aparte de ter hai que ter algo innato. Para ser artista hai que ter algo innato, pero pódese traballar, e de que maneira pódese traballar o mundo da escritura? Eu son das que pensan que todas as persoas somos creativas, todas. O que pasa é que algunhas persoas pois coidamos máis o pensamento creativo e diverxente ao longo da nosa vida e outras, pois máis ou menos a altura dos 7 anos, e cando case é unha idade media na que a creatividade das persoas empeza a quedar un pouco máis agochada por estes temas da vergoña, pois nas escolas ou mesmo nas casas ou na sociedade. Que tienes que crecer, que madurar e todo isto. Sí, parece que se nos bloquea a creatividade, non? Pero penso que quen se sente artista, non? Quen sinte algo especial, pois tenta non deixar que iso suceda na súa cabeza, non? De todos modos, a creatividade pódese traballar, aínda que cando sexas adulto, sintes que non tes creatividade, se a traballas, pois volve a aparecer outra vez, non? Ao final é necesario ter creatividade na vida porque a creatividade non é máis que a búsqueda de solucións para os problemas. Iso é a creatividade. Pero tamén é certo que o talento hai que traballalo, require de esforzo. E ese esforzo podémolo entender de moitísimas maneiras, non? Desde a constancia e a disciplina, que por suposto é fundamental, e dese modo pois faise unha evolución dun modo autodidata, non? Pero sempre se pode aprender algo na vida, non? Entón, cando ti naces, inda que sexas creativo ou que te sintas artista, é algo moi innato. Se aprendes cousas, aprendes técnicas, escoitas a outros artistas, xa estás facendo unha formación artística.
de algún modo, non? Non é só o que tes ti dentro. Eu sempre penso que é atinada a formación, sempre, en calquera cousa, en cantas máis mellor, para ter a recámara ben Ben enchida chea. de cousas. Hablabas antes que en tu casa, cuando eras pequeña, se escuchaba música, veías a tu padre pintar. ¿Tú crees que fue determinante para tu vida? O sea, sentir esa sensibilidad en tu casa. Pois eu penso que sí. Eu penso que ti podes ser creativo e ademais podes ter talento artístico, pero se ti non o exploras e non o traballas, o máis posible, que non quere dicir isto que sexa unha norma, pero o máis posible é que quede aí que non o sepas, nen tan sequera. Desde logo que se ti tes ese ambiente de creatividade ao teu redor, é máis doado, tes máis probabilidades de que a túa creatividade en algún momento aflore e conecte con eso que levas dentro de sempre e que o teu entorno de algún modo favorece, non? Entón, sí, a min cada vez me dou máis de conta, non? Cada vez vou sendo máis consciente destes procesos que moitas veces pois quedan no inconsciente, non? Pero a medida que vas avanzando e gañas anos e tamén experiencia como artista, vexo moi ben e sinto moi ben, sobre todo, onde está o meu xermo, non? Desta arte que me sae e que canto máis traballo, pois máis artista me síntome, non? E sí, escoitar de sempre na casa música, ver o meu pai sempre lendo, pintando, facer ballet desde ben pequena, estar coa música, con o movimento corporal e as sensacións, sen dúbida algunha. Por iso é tan importante favorecelo nos centros educativos. Otra cosa que decías antes yo estoy completamente de acuerdo contigo, la creatividad del ser humano, ¿no? De todos. ¿Tú crees que un artista es como un niño que insistió mucho? O sea, ¿Como un neno? Sí, que insistió mucho. O sea, que empezó a escribir cuando era pequeño, cuentos, o a pintar, o a hacer escultura con plastilina, lo que sea, y que siguió, o sea, que se quedó ahí en ese camino. Sí, supoño que ti sabes moi ben o importante que é a disciplina e o traballo constante para poder avanzar, non? E para poder resolver os problemas, non? Porque a creatividade non é máis que un proceso, como dicía antes, un proceso de atopar solucións. Se partimos dunha perfección, non imos ter que buscar que ir na procura de ninguna solución, non? Entón, a creatividade xorde cando nos atopamos con problemas ou con preguntas que non sabemos respostar. E a medida que avanzamos nese camiño, imos atopando as solucións e imos tamén mellorando esas solucións e buscando as respostas. Isto é a creatividade. Se aplicamos a arte, é isto a creatividade. Estoy de acuerdo totalmente. É que a Fernando gustalle moito a idea, esa idea que diches do neno de 7 anos, sei que lle gustou moito, porque Fernando sempre defende a figura do home neno como creador de arte. A figura, non é? A figura dese adulto, pero que sempre leva ese neno dentro, non un neno infantil, sino un neno creativo. Un neno creativo é un neno que ten moi presentes as emocións, que iso é o que algúns adultos tapan. E despois botan de menos algúns. Entón empezan a facer un curso de escritura creativa, anótanse un coro, cando están xubilados, empezan clases de pintura, porque hai algo que botan en falta, non? É ese desenvolvemento emocional que é o que leva consigo ao desenvolvemento artístico, non? Esa transmisión de emocións. ¿Tú crees que somos los artistas todos rebeldes o sen causa? Sí. O cada un pouco sí, non? Sí. Penso que un pouco é tamén unha resistencia, un pouco unha resistencia tamén, non?
e as cousas queremos contalas do noso xeito, a través da arte que sexa, da disciplina artística que sexa, non? E iso é un pouco revolucionario, non? É de resistencia, sí, é importante. Y a propósito también de lo que decías, en tu obra particular, en tu obra, las emociones, qué papel desempeñan? Supongo que Pois mucho, ¿no? é fundamental, é que se non hai emoción non hai arte, porque a arte é unha expresión das emocións das persoas. Punto e fin. Eh, os que os que aprecian a arte, non? Os que miran unha pintura, os que len unha novela ou poesía, que o que fan? Sentir emocións. Sí, correcto. Entón, son imprescindibles. Ademais, hai unha cousa as emocións son contaxiosas. Claro, se Por eso transmite, suscitan, cando claro, ves sí, unha sí, sí. obra de arte, Sí. suscita emocións no receptor, porque hai unhas emocións transmitidas aí, nesa obra, as túas, Sí. como artista. Y también relacionado directamente con tu obra, que supongo que todas, ¿no? Pero ¿qué tipo de emociones intentas que se aprecien más? Eso depende moitísimo do problema que estea a resolver. Artísticamente, dependendo dese problema, van xurdir de min unhas emocións ou outras. Eso non podería ser así, senón. Y tú te sientes, o sea, con esa, cuando estás creando, con máxima creatividad, con tus emociones a flor de piel, están Sí, muy presentes. sí, O sea, lo que se dice vulgarmente, estar concentrada, ¿no? En ti misma. totalmente. É un proceso moi distinto o que emprego cando estou creando algo que o proceso cognitivo de cando estou estudando algo, a atención traballa de distinto modo. Ou cando estou presentando un programa de televisión no que teño que contar un texto concreto e memorizado, non? Os procesos son totalmente distintos. E cando estás a crear, normalmente hai unha parte do proceso que é de diverxencia absoluta. A parte máis, como máis xeradora de ideas, non? Nesa parte, a cabeza traballa dun modo diverxente, non un pensamento lóxico e lineal, pero tamén precisas de activar ese modo de pensar máis aberto, máis disperso e menos consciente. E falando de crear e centrándonos na escritura, porque dende fora eu un pagano da escritura e vexo moito máis complicado escribir poesía que escribir unha novela. O mellor estou equivocado. Entón quería preguntarte Yo creo que sí. se para ti igual de fácil ou igual de difícil ou é diferente o enfoque diferente escribir, non? Por exemplo, temos independentemente de que te deren o premio na poesía, non te quero preguntar se te dá mellor unha cousa que outra, pero tamén podes responder se queres. Ou que che gusta máis Son escribir procesos moi poesía, distintos. son diferentes, verdad? O sea, sí, é totalmente diferente escribir unha novela que escribir... son moi distintos. Eu penso que cando escribes unha novela hai unha parte importante que ten que ver co pensamento que non é tan diverxente. Hai unha parte importante da lóxica, porque hai unha estrutura, non? Que precisas ter en conta, non? Para poder transmitir unha historia e que sexa entendida. Hai un hilo condutor, non? E hai unhas fases, non? Inicio, nudo e Desarrollo. desenlace. Non, eso ten que ser así, da que podes cambiar algunhas cousas, pero hai que fiar moi fino, non? Para que esta historia que quero contar a comprendas. E pola outra banda, cando a poesía para min non é máis que mirar diferente, que ir contracorrente das cousas e buscar unha explicación ás cousas que ves, a este micrófono, a este vaso de auga,
é atopar unha solución que ven da túa mirada, non? Entón é que non ten nada que Non ver. teñen nada que ver. Hai momentos que a cabeza non está máis... no meu caso, non podo escribir sempre poesía. A poesía preciso dun estado moi, moi, moi concreto e... É que dende fora parece, perdona que te interrumpa, dende fora parece que a poesía é como moito máis intimista. É como máis... É máis o teu Que a novela mirar, tamén a sale de túa dentro, voz. está claro, pero é Sí, como máis intimista a poesía, que o sí. mellor... É que a poesía é unha mirada moi moi propia, non? Decía María Zambrano, a filósofa, que falaba da razón poética, non? E dicía que os feitos e as cousas non se poden explicar só a través da lóxica e da ciencia, que sempre hai unha parte máis poética, emocional, que aporta sentido ás cousas. Entón, escribir poesía é atopar esa outra explicación que non a cotiá, que é unha explicación moi propia, moi poética, moi emocional e moi de cada un de nós. E a novela pode ser máis autoficción, pode ser máis fantástica, pode ser un thriller, pero ficción, o que sí é certo é que hai unhas estruturas, hai unha parte importante de pensamento máis converxente, máis lógico que está aí, inda que obviamente non ten que haber moito do imaginario e moita, non, moito de invención creativo, pero é que é moi distinto. Eu, desde logo que non, vaime un pouco por etapas. Tamén é certo que cando que, o que falábamos antes, non? Que os talentos requiren dunha parte de esforzo e de dedicación e formación, que un violinista se non practica todos os días perde, non? Entón, pois hai etapas nas que escribes poesía e estás moi dúctil, non? Vale. Sae, brota poesía cada día, cada día. Todo lo ves con eses ollos, porque tes activada esa visión, ese modo, ese pensamento, non? E tamén me pasa que cando estou con novela moi metida, estou únicamente pensando nesa historia, neses personaxes, e soen, atopo cousas vencelladas co que estou a contar. ¿Tú crees que ese proceso, cualquiera de los dos, eh, partes de una idea previa, de un sentimiento, de una imagen, de una vivencia, o se va desarrollando, o te sale del subconsciente y va saliendo solo? Tampouco podería dar unha resposta única a iso, hai moitísimos modos de crear, iso depende tamén de cada un e de moitas outras cousas. Eu teño escrito algunha obra que empeza cunha imaxe moi clara e non teño máis que esa imaxe moi clara e que o mellor escoito os personaxes, non, que están a falar. Cunha situación e despois desenvolves todo de modo coa túa imaginación, non? Pero tamén é certo que outras veces pois tento facer un pouco un esquema, inda que despois meter as cousas, pero a min desde logo que me gustan máis a miña cabeza traballa mellor cos procesos menos condicionados, non? Máis desorganizados e despois o mellor iso lévame a ter que dar moitas voltas e reescribir e tirar cousas e tal, non? Pero que ás veces a cabeza fala e non sabes ben o que quere contar, non? Entón, eu prefiro deixala ir, deixala que conte, non? É como se estás cunha escultura ou Sí. un cuadro, non? Que estás traballando nun modo desde o subconsciente, non sabendo ben que o que vai sair dai. Podes ter unha lixeira idea, non? Pero te deixas moito e despois vais atopando o camiño, non? Por iso que falábamos do proceso creativo, que é unha constante búsqueda de solucións. Tira. Podo. E no mundo audiovisual agora cambiamos da Ben. escritura ao audiovisual, Ujú, non? Interpretación, non? Porque ujú, fixeches, bueno, series, películas, ujú, entrevistas, programas de entretenimiento, ujú. gústache todo? É que claro, son preguntas non políticamente moi correctas, porque claro, se te pregunto se te decantas por un ou por outro, pero
ao final todo é interpretación, non? Pero que che gusta máis? Ou a interpretación puramente, o entretenimiento, porque o entretenimiento, o sea, dende fora vese moi entretido. Pero non, sí, porque facer, claro, nós estamos aquí É facendo podcast, obxectivo, non? claro, isto é unha cousa moi entretenida, a mí entretenme moito, pero moitas veces igual non estás del todo cómoda ou estás máis cómoda interpretando un papel, sí, Eu que penso que non podes traballar en ningunha destas facetas se non estás cómodo. vale, Penso que tanto os comunicadores como os actores, ajá, eu son comunicadora nata vale, e son unha actriz. vale, Teño moi claro, eu non coñezo a ninguén que traballe nisto e que estea incómodo, porque iso se nota. vale, Iso notase, entón non estás trasladando ben as historias. É un modo de contar historias. Como actriz, outra vez de distintos personaxes, tes, claro, moitísimo, pode ser lecer, pero hai moitísimo traballo detrás e sí, moitísimo sí, sí, sí. esforzo para preparar un personaxe concreto, non? É un traballo moi fondo nas emocións do personaxe no que estás a traballar e que estás a representar. Porque só así podes, como dicíamos antes, trasladar as emocións dese personaxe ao público, non? E cando, bueno, non sei, quizáis a parte de comunicadora ou de presentadora, quizáis é menos artístico que, non, que outro, porque aí moitas veces ou a maioría das veces conto unha historia que non é a miña, non? Claro. O que estou a facer é comunicar unha historia, así que tento ter o meu estilo propio, non? E ter a miña personalidade, pero igual que estou falando aquí, podería presentar. É un pouco eso, quizá iso menos artístico, non? Sí, pero bueno, ten que ser unha, polo que vexo é unha cousa como máis global. Tes que estar cómoda no mundo audiovisual para poder desenvolverte. Bueno, penso que para todo, é que se non fas o teu traballo, bueno, eu penso Sí, así, non, sí, é se non verdade, é fas o teu verdade. traballo desde a pasión e desde a Sí, satisfacción sí. persoal, sí que se pode facer, Pódese facer, pero non pero se fai a... pásase mal. Sí. E se ti estás exposto pois a unha cámara ou por suposto escribir, se non estás cómodo Xa, non escribas, porque o traballiño queda que escribir. leva escribir unha novela eh, e a revolución, por chamalo de algún modo, emocional de escribir poesía ou facer unha performance como esa que temos nós de poesía, eh, Claro, eso se non queres non o fas. ya, ya, ya. Yo creo que una novela son, por lo menos bajo mi punto de vista, las obras de arte más baratas que existen en el mundo. Que puedas comprar una novela por 10, 15, 20 euros. Es que, E es o que que levamos os autores no, ya, eso é ya unha eso es un precariedade tema moi aparte. grande, non? Sí, desde Mira, logo que sí. tú tienes algún momento que te sientas más creativa, o sea, etapa, Mm. momento, por vivir alguna situación, verano, invierno, algo te hace sentir más creativa. A ver, sempre que estou nun proceso de crear, é o momento máis álxido de creatividade, porque como que teñes a cabeza colocada nesta apertura, non absoluta, perceptual. Entón, eses son os momentos máis nos que non se acabe, sigo traballando, o que sí que os procesos tamén teñen un inicio e un final. Entón, cando levas traballando 2 ou 3 anos nunha novela e terminas, queres descansar tamén, porque é moi cansado, non? E o mesmo cando estás a preparar algún tema de interpretación, o sea, rematas e tamén é un traballo que precisas un descanso, non? Entón, eh, o que sí, a miña natureza, desde logo, as cidades normalmente non son as que me permiten crear mellor. A min gústame moitísimo para iso, pois a natureza, A tranquilidade. a tranquilidade. Sí. ¿Deseas llamar la atención sobre algo? Perdoa, e tamén os viaxes. Mm. Os viaxes, por exemplo, mesmamente cando vou no coche, na autopista, pero é porque o nivel de consciencia baixa, é por iso, as ondas Mm. cerebrais cambian, entón empezan as ondas máis creativas. Pero sí, cando vou de viaxe a outros sitios e tal, podes estar coa cabeza, pois eso,
Diverxente, en Bavia, non? Pois aí é cando empezas a aprendela un pouco, non? A faísca da creatividade. Perdoa. Igual, no sé, igual ya lo contestaste un poco, pero ¿deseas llamar la atención sobre algo en tu obra en general? Me refiero, no, bueno, nos habías dicho 6 o 7 obras escritas ya, ¿no? O sea, 5. libro y, vale, novela y poesía. ¿Pones el foco, o sea, hay algo que predomine en tu obra? Sí, eu non quero deixar indiferente a ninguén. Penso que como todos os artistas, vale? Hai unha parte de resistencia e de provocación, eh, porque senón, pois, venderíamos estes libros coas follas en blanco e punto, non? Desde logo que Me hai gustó esa... mucho eso lo que acabas de decir, mucho. O qué? Lo de la resistencia y provocación, me Claro, gustó mucho. é que senón non paga pena perder tanto tempo, non? Mm. Dedicado a buscar unha solución que tamén serva para os que están aí ao outro Claro, lado, que tomen acción. que tomen acción. Sí que é certo que tendo moito a falar do mar, o mar está moi presente en todo o que escribo, moi presente, moitas veces non é consciente, pero é que é. E tamén está moi presente a defensa da igualdade na sociedade, especialmente a defensa da igualdade entre homes e mulleres. Porque aquí ainda hai un camiño moi longo por que percorrer. E moitas veces dicimos, non, é que estamos moi avanzados, non, é que non estamos en Afganistán, porque mira que ali tal. E a verdade que non comparto para nada iso. Penso que queda moitísimo por educar a mulleres e homes, que temos moito que facer xuntos neste camiño, e que a sociedade ten que limpar o machismo imperante que hai nas cabezas dos homes e das mulleres Sí. e dos rapaces novos. É tremendo. Non sei se algún día seremos Y es quen increíble de... de las nuevas generaciones también, o sea, también existe ese problema, cuando podríamos pensar que se va difuminando, ¿no? Que se va, o Non, sea, que cada porque vez... quen son os que estamos ao Sí. cargo deles? Mm. Os pais e nais e nos centros educativos. E nós mesmos estamos contaminados e contaminadas. Entón, non facemos nada. Isto é un proceso de luz, de ter consciencia, de estudar e de evolucionar. El papel del arte en general, el papel del arte en general en la sociedad, ¿qué, qué papel, ¿qué papel crees que debería desempeñar? O sea, el arte en general, la literatura, la interpretación, el arte plástico. Sanador. Un papel sanador que todos, penso que todos precisamos de curarnos. ¿Y por qué crees? Esa es otra pregunta que tengo Todos temos casi moitas al final. feridas. ¿Por qué crees que está tan mal el arte? Todos, pero... Que está tan mal o arte? Sí. Porque nos facemos co podcast, facemos unha reivindicación do arte e da necesidade que teñen os artistas de vivir do arte e que non se aproveiten os herederos que vivan da... Claro, que cando, o sea, poder vivir do arte, porque, claro, unha das finalidades do podcast é ensinar o arte para que a xente animala a que compre arte, vale, consuma a iso te arte. refires cando dis que está tan mala a arte, claro, non? Por eso, quiero concretar una cosa, que mi idea a lo mejor es un poco extrema, pero yo creo que una artista como tú, por ejemplo, uno de tus libros, ya solo uno, por el trabajo y por lo que tú das a una sociedad, yo creo que solo uno ya te debería dar para vivir holgadamente. Solo uno. Y el resto de los artistas, obviamente, también. Yo creo que con lo que entregamos a la sociedad, yo creo que estamos muy maltratados. Todos los artistas, ¿no? Concordo totalmente. Eu, a verdade é que nunca o pensei, pero agora mesmo malvivo da arte. Pero estou a sobrevivir.
que non contaba. Pero claro, levo moito traballo detrás, moitísimo, e agora mesmo teño moita flexibilidade e entrega que antes non a tiña cando eu vivía nunha familia estándar, que tiña que estar pendente de moitas outras cousas, vale? E agora xa non teño esa estrutura patriarcal na que vivía, teño máis liberdade e tamén te digo que ando metida en 1000 cousas. Que tamén ás veces digo, por que non me centro únicamente nunha disciplina? No? Pero non podo porque, como ben dicides, non dá para vivir dunha disciplina soa, non? Entón teño que facer 1000 cousas, vale? Yo voy a ir un poquito más allá. Yo creo que, obviamente no lo digo por mí, yo creo que los artistas, yo creo que la sociedad, los humanos en general, la sociedad, el mundo, el planeta entero, debería vivir en torno, o sea, al arte, ¿no? A todos los artistas. Y veo muchas veces con desesperación como que me parece muy bien que vivan genial, pues ciertos deportistas de élite, me parece muy bien. Futbolistas sobre todo. Sí, me parece tan injusto que la sociedad tire tanto sobre algunas cosas, como puede ser, que no quiero meterme con ellos, yo conozco muchos futbolistas y son amigos míos y me llevo muy bien. Pero gustaríame a mí falar de todos modos dos valores do fútbol. Yo estuve dentro, eso da para mucho. Entonces, yo, pues como decía Jesús, nosotros hicimos este espacio para reivindicarnos, ¿no? Los artistas, y para que el mundo sepa la injusticia que se está É cometiendo moi con injusto, nosotros. sí. Me parece muy injusto. O Ah. sea, para mí esta Dedicamos obra... moito esforzo, moitos anos. Claro, acabas de decir que una novela, y yo me lleno de alivio, porque yo escribí 2 novelas y sí que me llevaron más de 3 años. Claro. Más de 3 años. Y por eso decía que una novela que vale 10, 15 o 20 euros me parece baratísimo. O sea, non, aparte eso, o que levas ti dela, ¿no? Claro, sé que se hacen ejemplares, ¿no? Pero tú estás recibiendo el trabajo de una persona de 3 años o de más. Lo estás recibiendo por 10 euros o 20 euros. No, pero que digo, canto te levas ti? ¿1 euro? Pues, claro, por ejemplar, sí, chegas. Yo de la primera edición de mi novela, que se publicó en Madrid, no me llevé nada. 0. Anda. 0. Aí enganaronte, ¿eh? Por cierto, es la que voy a regalar ahora. Ah, que ben. Ya está dedicada. Ai, que ben, moitísimas grazas. Esa novela, la primera edición, se publicó en Madrid y no llevé nada. Nada. É que é a editorial que o fixo? No quiero decirlo por si sepa. Vale. Pois habería que dicilo. Mira, vou non dicir eu. Aquí, No, que non o leo. Esta es una edición especial que hicimos nosotros. No. Especial para que non podas reivindicar nada. Pois eu penso que todas as injustizas hai que Esa es una edición especial que hay muy pocos que le hicimos nosotros. Después salió otra que está en Amazon, que es esa. Ajá. Pero esta es especial, o sea, vale. Sacamos muy pocos ejemplares y los tenemos nosotros solo. Pois sí, é totalmente injusto. Estoy incómodo por si no nos da tiempo. No, pero sempre dá tempo, porque mira, levate. Sempre dá tempo. Quedaríamos 2 ou 3 horas máis, pero sempre podemos... Es que Elba tiene 20 minutos. No, pero sí, tranquilidad. E pintar que? Non. Pintar agora para distraerte, pintas. Pois mira, non pinto, pero é algo que teño reservado para cando me xubile. Sí, porque tamén me atrae. Sí, verdad? Tamén me atrae. E teño moitas ganas de pintar flores. ¿De pintar? Flores. Pero iso deixo para outra etapa. Non te metas en máis berenjenais. Non podo. Non podo porque non dou feito e non se pode. Xa estou en cousas demais. Sí. Mira, yo al preparar la entrevista me llamó la atención que naciste en Tenerife. Y entonces, aunque lo relacionamos antes con lo que decías de tu padre, que pintaba, que escribía, que leía mucho, ¿tú crees que también influyó algo el haber nacido en una tierra tan diferente, Tenerife, y te criaste en Galicia, ¿no? Supongo. Sí, desde os 3 anos. Sí. ¿Tú crees que hay una influencia grande en ti en 2 tierras tan diferentes?
Pois sí, grazas a Deus. Sí? Porque, claro, o que digo é, os meus pais marcharon a Tenerife cando acababan de casar. Eran moi novos e ían alí con toda a ilusión do mundo a traballar, cambiando o traballo de aquí de Galicia para alí. A miña irmá maior xa ía nacer na Coruña e estando alí, pois nacín eu. Entón, tiveron que voltar pronto para Galicia porque eu tiña moita alerxia ao polen das palmeiras e non aguantaba ali. Entón, cando eu tiña máis ou menos 3 anos, foi cando voltaron para Vigo. Pero claro, eu levo escoitando desde que xa estaba entendo na barriga da miña nai, música canaria, voces canarias, e cando viñemos vivir por aquí, pois eles gustaban de mantela esa conexión, non, coas illas, poñendo música, falando da comida, despois tiñan aquí tamén algún amigo que marchara con eles e tamén voltaron o tempo, entón eu pasei a miña infancia con estas emocións trasladadas, non? Da maravilla que era Tenerife, as Illas Canarias. Eu escoito os abandeños e choro. E teño moita relación inda coas illas, despois cando estudei en Madrid, estaba nun colexio maior, eu sempre quería facer amigas das illas. Das illas, sí. E hai nada, estiven traballando tamén ali na Illa de La Palma. Ajá. Escribín, de feito, unha novela que está ambientada na Illa de La Palma, vinculada con Galicia tamén, que ainda está pendente de publicar. Son unha namorada das illas. Yo creo que cualquiera. Sí, bueno, non sei se calquera. Sí, pois eu son enamorado de Lanzarote. De Lanzarote, Sí, pois teño de direiche que é a única que non coñezo. Non, A única illa que non Yo sí, coñezo. Lanzarote. eu son enamorado de Lanzarote. Sí? Sí, sí, sí. Nunca irei o suficiente. Seguro. O suficiente. Seguro. Home, Bueno, podemos. a mí me quedan 2 preguntas, a ti no sé. A ver, a No, repartir. eu teño a remate, repartir. eu teño remate. Remata ti. Teño... Aunque ya hablamos de muchas cosas, me gustaría preguntarte, supongo que necesitas silencio, sobre todo con poesía, bueno, siempre que estás escribiendo, ¿no? Silencio ou música tamén. ¿Sí? Cuando Sí. estás en ese silencio, o con música, es una pregunta un poco poética. ¿Qué te dice el silencio? ¿Qué te está comunicando? El silencio, para min bueno, o silencio o ese momento. O silencio é reflexión. É un convite á reflexión. É a música que escoito normalmente cando escribo poesía, que non sempre escribo con música para nada, pero é silencio de reflexión e de espazo para crear. O sea, no siente nada especial o nada... Ese amor, esa paz, esa tierra... Non. O que me leva é a centrar a atención no tema no que estou traballando. Dame esa concentración, o silencio, é o que me permite concentrarme en desenvolver unha idea. E como, bueno... O que me xera as emocións é cando me poño a traballar, non? A Exacto, sí. nesa idea. Iso é o que me dá, pero o Sí. silencio que é un convite á creación. Y ahora, a mí me gusta la autocrítica. A mí me gusta cada cosa que hago, ver dónde fallé. No solo lo bonito, lo bien y tal. Al contrario, me gusta ver dónde está mi fallo, dónde está mi error, en todo lo que hago en la vida. Como colectivo, como artistas en general, ¿dónde crees que deberíamos mejorar? ¿En qué aspectos podríamos...? Como colectivo? Sí. A min gustaríame
fomentar a relación entre os artistas. Gustaríame atopar espazos de conexión entre artistas, porque efectivamente é preciso o silencio para crear, pero despois, cando os artistas nos xuntamos e falamos das nosas cousas, ou simplemente nos comportamos do noso modo, temos aí un rollo moi guai. Ese ego, dices. Te refieres a ese ego? Ego? Non? Non ego, senón que falamos todos nos mesmos códigos. Vale. Non? E conseguen sinergia, seguramente. Sí. Atopámonos moi cómodos, non? Cando Yo creo que falamos sí. entre artistas, temos como unha paz. Non? E dicimos, isto é o meu. Isto é a xente coa que paso tempo e ben. E claro, é un pouco, precisamos silencio, precisamos traballar dun modo moi individual e illado, pero despois, ás veces os artistas estamos un pouco sós, non? Así que boto en falta esa conexión, por suposto, a residencias artísticas, que tampouco son accesibles para todo o mundo. Eu, polo de agora, aínda non puiden optar a ningunha. En Canarias sí que tiven aí unha opción, pero tiven que volver. Pero aquí en Galicia, por exemplo, aínda non tiven unha opción de participar nunha residencia. Así que voto desde tema de residencias ata, xuntanzas de algún tipo. Fernando quere xuntar. Pois, a ver a que hora argallar algo, De hecho, bueno, ya lo dijimos varias veces en esta charla, que está hecho pues para darle visibilidad a los artistas, ¿no? Pero yo me siento súper pagado, me siento súper agradecido el haber compartido con tanta gente. Sí, o sea, lo que tú decías, o sea, hablamos el mismo idioma, sí. Nos entendemos. Estamos tranquilos, non? Sí. É como que baixa todo. Sí. Bueno, y por último, que nos decías antes, si nos quieres comentar algo, los proyectos que tienes a corto o a medio plazo. Pois como sí, tú quieras, Que podías contar, Sí. Teño aí unha incursión no mundo do rap. Sí. Do mundo do rap fusionado coa música celta, coa música folk e a poesía. Vale. Temos un tema que imos presentar na gala dos premios Arritmar, a mellor poesía e música de Galicia e Portugal, o vindeiro xoves. En primicia imos presentar un tema. Como esto lo vamos a publicar después de ese día, o sea, que sería el jueves 30. Vale. A ver qué pasa. No, más que nada porque la gente sepa, ¿no? Que ese día vais sí, lo que estabas diciendo. Sí, ese día imos facer a estrea do tema. Estamos a traballar cun rapeiro novo que é Big Meu, que xa gañou 2 veces o Ceiba Rimas, que se organiza en Santiago, e tamén con Xosé Liz, que é o músico que toca o buzuki eléctrico e a flauta, e cun produtor musical de hip hop, que é un dos pioneiros aquí en Galicia, que Coque Céspedes. Entón fixemos os meus versos e o rap de Big Meu. Entón temos aí unha cousa ben original, penso. Será un éxito. A ver, será un que éxito. sí. Sí, seguro que sí. La verdad es que fue muy intensa la charla, me gustó mucho. Como todos os artistas son intensas. Claro que sí. Eu non quero marchar, xa marchamos, sen dicirlle a todo o mundo que lea a Elba Pedrosa. Moitas grazas. Bueno, Elba, mira, agora que cala a noite, que a xente o lea, non vou facer ningún spoiler, nada, non digo ni siquiera de que vai, pero que lle dirías ao final, os nenos e as nenas, non? Que lle dirías desde un punto de vista feminista? Porque se che pregunto que lle dirías ás nenas, son patriarcal. Entón, por eso che pregunto que lle dirías aos nenos e as nenas, que ao final, un neno e unha nena, ata certo momento, son exactamente iguais, se absorben da mesma forma. O mellor
non verán isto, pero vai chegar o mensaxe aos seus pais e ás súas nais. Entón, bueno, que lle dirías para Pois- facer o mundo un pouco mellor? Pois diríalles que camiñen da man, sempre. Que sinalen as injustizas, sempre. Que non calen nunca. Agora que cala a noite, que sinalen co dedo, sempre. Sempre, non? Esa é a miña mensaxe. Elba Pedrosa. Elba Pedrosa. Moitas grazas. Muchísimas gracias, Elba, de verdad. Grazas, Moitísimas Elba. grazas Encantado. a vos Bueno. por este... Y gracias Trouxen o por... exemplar para que mo firme. Por suposto que será Que mo dedique. asignado. Claro que sí. Aquí en directo, firmar Oh, así. Sí. Este es para él, nosotros tenemos otro que, bueno, Ves, xa o dixen nada máis empezar. Gran escritora e mellor muller. pues sí. Que bueno. Estes son os meus fillos. Xa cortamos? Muchísimas, no, no. No. Ya. Xa ia darlle Sí. aquí co dedo. Perdoa. No, no, no. Nada, ya está, ya está. Que muchísimas gracias y lo que decía Jesús antes que vamos a intentar hacer una reunión, lo que bueno, en base a lo que ¿Xa hablabas. cortamos? No, no. Ah, non, No. porque Unha resulta que o reunión equipo de- de produción, porque somos moi naturais, o equipo de produción para cortar e que lle despois ao final lle encaje para producilo ben, quere que estemos como 3 segundos mirando sen falar na Sí, cámara. pero no llegamos ahí. Ah, ainda non chegamos. Ainda non Pois veña, chegamos. tes 2 Nada, minutos. Ben. E iso que querías comentar tamén que me dixeches, non no, marchemos de aquí. fuera de Eso despois que non nos escoiten. Eh, nada, que queríamos, vamos a intentar seguramente el próximo verano hacer una reunión así como esta, pero de los artistas que se presten. Con todos los que pasamos por aquí. Sí, O todos sí, os que sí, queiran, sí. Estupendo. Con todo lo que pasasteis por aquí y bueno, tener una charla. Pues, Será un como placer. esta. Claro que Vamos sí. a intentarlo. Claro que sí. Muchísimas Aquí no gracias. Vitruvia, por exemplo, ¿no? Sí, hombre, aquí É sí. que este sí que é un aquí lugar de siempre. acollimento, É que eh? este ten un Sí. potencial grandísimo para ser o próximo café de reunión dos artistas. Pois Sí, sí, ya sería lo- unha ya cousa lo es, boa. ya Sí, lo xa o es. é, porque Sí. a verdade Sí. que Javier aquí danos moitísima, Sí. vamos, todas as facilidades, non? Un Para máquina. Grazas. a vos, de verdade. Muchísimas gracias, Grazas Elba. polas